One foot in front of the other. One foot in front of the other. Hoxe en Padexando daremos un paseo polo río Mandeo con Carlos Arévalo. Manu Garrido enfrontarase ao noso test. Saímos ao mar co Club Piragüismo Rías Baixas Boiro. Tania Álvarez falarános da súa vida adicada ao piragüismo. Eu comecei xa que meu irmá empezou un piragüismo. Eu era moi pequeno e só podía ir a ver as regatas. Pouco a pouco fui montando, probando e enganchou. Unha persona que me influíra a mí para seguir no piragüismo, en tema personal, os meus pais. Sempre me apoiou, sempre foi comigo todas as regatas. Sempre cando tiña que ir a algún lado viñan comigo, sempre me levaban a pira cando necesitara. Outras persoas que me apoiaran máis imposible, gracias a eles podo estar aquí ahora mesmo. O bon que tuve aquí, que os meus amigos de toda a vida saquei daqui do piragüismo. Entonces esa piña que se forma leva a que quedes enganchado aquí. Con 16 anos xa me fui para Asturias, co equipo juvenil. Ainda non estaba centrado no que era o piragüismo de verdad, pero xa ese ano saquei 2 medallas no Mundial juvenil e me chamaron para ir a concentrar ao Madrid. En Madrid ese ano, foi no 2012, tuve un bo ano, a verdade, porque Saúl foi a Olimpiada, eu ganei o K1 absoluto e foi un campeonato de Europa absoluto o meu primeiro ano de sub-23 e logo no Europeo sub-23 saquei 2 medallas, unha de bronce en K1 200 e outra de bronce en K2 200 con Cristian Toro. No 2016 eu quedo fora dos xogos, perdo a praza en España competindo en selectivos internos contra Saúl e Cristian en diferentes combinacións que facíamos entre os tres e quedei fora. Entón, nese momento, eu doume conta de que, sí, moi ben, do piragüismo pode estar uns anos, pero chega o punto ese de madurez que di, veña, tens que ir para diante, aunque perdas un pouco de tempo do deporte, sacrifícanlo, pero chegas a ter un traballo, chegas a ser algo máis que piragüista e dá unha tranquilidade moi grande na vida de cara aos adestramentos e de cara ao futuro. Teño a sorte de estar encuadrado na Brigada Galicia, no Reximento Príncipe en Asturias, que é onde está o equipo nacional que temos allí concentrados. A verdade é que me dan liberdade para entrenar e traballar, e compaxinar ben o traballo e o entrenamento. O piragüismo é un deporte moi complicado para vivir del. Esta oportunidade que estou tendo gracias a eles que me axudan a compaxinalo é moi boa e moi importante. A familia bótase de menos, os amigos, sobre todo tamén os amigos moito, porque ao final a xente coa que estás ali tamén son amigos, tamén son compañeiros, estás todo o día con eles, o que tes ganas tamén é de chegar a tua casa, ver a tua familia, ver os teus amigos. Aquí a Betanzos veño o pouco que podo, un fin de semana que non podo escapar, entonces xa non me costa, a verdade é que un se acostumbra e non só traballo, senón xa como se fora outra casa que tes allí. Mais dura, me dura toda a temporada, ao principio, porque son entrenamentos moi largos, con moito volumen, moitas horas na auga, moito gimnasio, correr, de todo o día metido aí, é difícil aguantalo, o sea, ao final acabas a semana e non podes ca vida. E máis adiante son entrenamentos moito máis curtos, pero o problema é que cada vez que baixas a auga e tens que facer unha serie, nesa serie tens que dar o 100%. Se non das o 100%, o entrenamento non vale para nada. O sea, a concentración ten que ser inmensa. O que a principio é un cansancio máis físico, ao final da temporada sempre un cansancio máis de cabeza. De que a cabeza xa non te concentras para facer unha serie, como cando estás lendo e non podes que ler a mesma página 100 veces, pois o mesmo pasa na auga. Saúl, ademais de ser un piragüista excepcional, ten unha carisma importantísima. O pensa sobre todo cando estás adestrando, pero cando vas a competir, como sexa que se poña ao lado que queira, ten que engañarme.
pero no momento de adestras, o primeiro que pensas é intentar parecerte ao que fan eles, o sea, aprender, dar caña, loitar por ganar, como se di, ganar un adestramento, que ao final é unha tontería, tens que adestrar para ti, pero sempre aprieta a levarlo ao lado. Neste 2018, a miña valoración da temporada é unha temporada bastante corta e intensa. Clasifiquei para unha Copa do Mundo, onde saquei unha medalla de prata, un resultado moi bo, cos mellores do mundo, que despois foron prata e bronce no Mundial. Un momento moi bo, moi bo. Estar allí subido no podio e haberlo disfrutado tanto, estivo moi ben. E despois, máis adiante, preparei tanto a Copa de España como o Campeonato de España, no que acabei tanto ganei a Copa de España K1 200 como o Campeonato de España do K1 200, e algunha medalla máis que saquei. Vendo que fai 10 anos pa aquí, as voltas que me deu a vida, non teño ni idea. O sea, non sei o que pode ser de min dentro de 10 anos. É unha cousa moi complicada de saber. Non se para, o piragüismo é un deporte que se move moito, co meu traballo podo moverme tamén, ou se estudo algunha outra cousa tamén me podo mover, entonces é moi difícil de saber. Mi deporte, David Cal. Me gusta el fútbol. Lorenzo. Atletismo. Amarillo. Tui. Mallorca. Lo que puedes hacer hasta los 30, antes de los 30 años. Instagram. Los arroces, me encantan. Fariña. ¿Qué película digo yo ahora? Pues no te sabía así decir película. Me gusta mucho Melendi. Lo mismo que la peli. Outra vez. Isto é Padexando! No seu momento, quen fundou este club pois foi Geno e Manuel, que hai que agradecer toda a labor que fixaron, que nese momento eran os impulsores, non, do club. Pois afortunadamente quedamos 3 deses rapaces hoxe en día no club. Ao día de hoxe seguimos pois traballando dunha forma ou doutra, todos en conxunto. A situación climatológica aquí en Boiro é imposible practicar o piragüismo, non? Si hai ventos, si hai borrascas, si hai choiva, si o frío. Non sendo no verán, que é cando podemos adestrar en óptimas condicións, digamos, para a práctica do piragüismo, haise que mover durante todo o ano. Estamos desplazándonos a un dos segundos sitios de adestramento pois, que temos é Ponte Cesures. Aproveitamos ali o río que teñen para poder adestrar no inverno. E despois, a medida que se vai pasando a temporada, xa nos empezamos a desplazar máis á pista de Verducido. A primeira canoísta que saleu foi Andrea Vázquez, e dai pois, as súas compañeiras, que moitas practicaban o kayak, pois empezaron a probar, e dai saleu unha récola pois, grandísima de deportistas canoas femininas, e que nos dou un aliciente tanto na liga de puntuación como a nivel individual para resultados. Someone hit the light.
Na categoría base masculina tamén temos un bo equipo de cadete canoa e de cadete calla, non? Un prometedor que ven aí. Eu penso que no día de mañán pois, poden sair adiante e facer un bo papel individual e tamén en barcos de equipo. Temos unha boa recoleta de canoas juvenis. De feito, o ano pasado fixeron un papel moi importante no Campeonato de España, foron medallistas en C2 e en C4. Pois estes rapaces eu creo que poden ser un pouco a cuna de mañán dos deportistas futuros que veñan a tirar por eles para que sigan adiante e sigan aprendendo. Para nós foi cando chegou da man de Adrián Mosquera, non? Foi unha auténtica incertidumbre, non? Por chamarlo de alguma maneira, porque non sabíamos que existía esta disciplina, pois Adrián apareceu, empezamos a informarnos de como era esta disciplina, do tipo de embarcación que necesitaban, das categorías que había, pois vimos que despois veu máis xente, non? Apareceu Andrés Coira e dixo que quería probar, que quería practicar, está indo adiante. Eu creo que o piragüismo adaptado fíxome ver non ver o piragüismo competitivo, sino ver o piragüismo de ocio. Pois a temporada 2018 para nós creo que foi unha das mellores. A principio de temporada fixamos uns obxectivos, non? Que era intentar manternos na categoría de división de honor no equipo senior. E se levou a temporada, digamos, non redonda, sino magnífica, porque ascendemos co segundo lugar no equipo femenino, que foi hasta a historia o mellor resultado que tivemos, e co equipo masculino pois, quedamos de novenos na clasificación xeneral a nivel nacional, e moi ben. Pois nós nas instalacións que temos estamos perxudicados en dous aspectos, non? Un dos aspectos que creemos que é o que máis nos perxudica é o tema do espacio, non? Temos moitísimos problemas, non nos chegan os metros que temos, non podemos estar traballando máis de 3-4 rapaces nos ergómetros. E despois outro inconveniente é o tema de cruzar a carretera, non? Nós de onde temos a nave do club hasta onde baixamos no porto a auga, pois temos que cruzar dúas carreteras. Eso sí que é un problema grave, porque tocamos madeira hasta hoxe en día nunca pasou nada, pero sí que vemos que é un riesgo grande que corremos. O que vexo é que necesitamos unhas instalacións que se adecúen á necesidade que estamos transmitindo neste momento aquí en Boiro, non? O piragüismo creo que é un deporte que ten moitísimos rapaces e creo que tamén merecen esa pequena exixencia que lle pedimos, non? Hola, son Tani Álvarez do Breogán e isto é Palexando. Empecé con Natalia García, estábamos cando acababa o colegio en julio. O meu entrenador daquela fíxome soñar e díxome se queres ir ao centro de unificación vas ter que deixar o baile e dedicarte en serio ao piragüismo. E así foi. Tomíme 2 anos en serio, non? Ir todo o ano, inverno, verán, e ao final conseguín ir ao centro. Dime conta de que valía para este deporte cando che di, non? A posibilidade de ir ao centro, e pensas, se cho din é por algo, que vas mellorando e que vas conseguindo medallas, e cando realmente daste conta de que igual tiñan razón.
E a pista deixina no 2012 aproximadamente, no 2016 empecé un pouco no maratón. Para maratón necesitas un pouco desa chispa, ¿no? A salida moi explosiva, colocarte ben nun grupo. Hoxe en día quedaríame co maratón, sin duda. Mais que nada porque teño mellores cualidades para dedicarme ao maratón, ¿no? A pista é unha modalidade moi explosiva, moita forza, e eu sempre igual son máis cómoda no maratón. Suráfrica, a verdad que a inglesa competeu mellor que a min, foi máis lista que a min. Supo dosificar moi ben as súas enerxías e no último porteo, un terreno onde eu encontrarame ben, correu igual o mellor do que corro eu e deixoume, non? Ganou a medalla ela. Quédome con a carreira que fixe, non? O remontar, non? Conseguir dominar a prova e sentirme que podía conseguir esa medalla, non? Realmente non foi que deixara o deporte para estudiar. A élite tuve que deixala, bueno, por decisións que un ano non estaba físicamente ben. Non quixen presentarme ao selectivo nacional, eu sabía que para facer o ridículo no selectivo nacional non te presentas. Meu entrenador apoioume daquela, foi unha decisión entre os dous e así foi. En maio de 2013 colín un pouco a pala e gracias a meus compañeiros da hora, no? Sacaronme da casa e en enero de 2016 volvín a coller a pala, volvín a montala, montime na piragua e gracias a igual a esa decisión son a Tania de hoxe en día. Eu hasta creo que me veu moi ben, non? Ese parón, ese limpar a cabeza, pensar en olvidar todo o piragüismo e volver a retomalo con máis ganas que nunca, creo que foi unha clave na miña carreira deportiva. En Pontevedra foi a nosa primeira campeonato xuntas. Estábamos aínda intentando, bueno, pulir detalles, non sabíamos como íbamos a reaccionar. Tentar empezar a coñecernos, non? Saber como competíamos cada unha. Sin duda, bueno, punto clave, tampouco había un punto clave. Sabíamos que éramos fortes, moi fortes en correndo, en terra éramos superiores e tiñamos esa baza. Cada vez que facíamos un porteo ben era ¡sí! Me encanta, a verdad que é algo que sínteste cómoda e disfrútalo, non? No momento de saltas da piragua, botas a correr e montar e ver que ainda por riba deixalas atrás, dá chopulú. O principal, sin duda, é disfrutar do campeonato. Creo que disfrutamos as dúas moitísimo. De feito, acordareime sempre, non? Íamos remando e cando nos quedamos do primer grupo tiñamos a Esteban ali gritando e dicía o maratón empeza a partir do primer porteo. Efectivamente, o noso maratón empezou a partir do primer porteo, non? Que escapamos, nos collemos aí as checas, collemos o primer grupo e chegamos con forza ao grupo, non? Para o porteo e xa salimos marcando. O que queríamos era disfrutar, non? Tiñamos moi claro salir fuerte, non queríamos que nos pasara o do europeo en Croacia, pero sin duda disfrutar do campeonato e exprimirnos, dalo todo. Esta temporada foi, sin duda, a mellor temporada da miña carreira deportiva, non? A medalla de bronce no Campeonato do Mundo foi o broche final a unha temporada magnífica. Eu creo que hoxe en día Tania Álvarez son o que son gracias a persoas como Luís, meu entrenador, e os meus compañeiros que están todos os días aí e fante soñar, non? A querer ser máis, ser ambiciosos e sin duda eu creo que é eso. Some